A vila con máis praias con bandeiras azuis de España terá agora unha ordenanza municipal que regule o uso responsable dos seus areais. O Goberno de Sanxenxo quere promover o desenvolvemento sostible dos espazos e fomentar a convivencia entre os seus usuarios. Teoría xa se viña facendo, pero ahora queda plasmado en un papel. Desde a DEAC, que tamén recomendan facer unha ordenanza de praias, e nós pois plasmamos nun papel todo o que queremos que se faga nas playas e que se respete. Como sabes, temos playas que medioambientalmente son moi importantes e outras urbanas que tamén hai que respetar pois, o uso e a convivencia de todo o mundo. Entre estas medidas atópase a regulación das visitas con mascotas aos areais e aos espazos naturais. Por exemplo, nas playas na temporada de baño ou de verán, non vamos desde 1 de xuño hasta o 30 de setembro, non vamos a deixar baixar os cans ás playas. Tamén se amplía nas zonas de red natura, por exemplo, que desde o 15 de marzo, pois pola cría da píllara, non podrá haber perros soltos nas playas, nin levar perros ás playas, porque en realidad a píllara é un ave que está protegida e o can solto pois fai daño. As medidas tamén queren evitar comportamentos que molesten a convivencia, como ter dispositivos electrónicos a gran volume ou ocupar espazos da praia que non se van utilizar. Nunha playa onde hai que hai bastante xente, como en Silgar, non podes ir ás 8 da mañá coller 5 sitios para ti que vas ir ás 4 da tarde, non? Eu creo que temos que ser responsables e cada un ten que coller o sitio que cando chegue que haya. Non é normal que ti vai ás 8 da mañá, collas 7 sitios, primeira línea, e vai ás 4 da playa, ás 4 da tarde á playa, e reservados os sitios das 8 da mañá. Todos temos que ser consecuentes co que facemos, temos que pensar tamén un pouco nos demais. As normas desta ordenanza tamén regula os espazos onde se poderán realizar fogueiras en San Xoán, así como a prohibición do baño nesa noite. O incumprimento destas medidas pode encarexar sancións de entre 700 e 3.000 euros. Aínda así, dende o Concello matizan que son moi poucas as persoas que non cumpriron estas normas durante o verán.